Cidade había moitos ingleses. Eran técnicos na construción de buques. Vestían os seus nenos de xoqueis. E fumaban en cachimba. Tiñan unha escola propia. E unha capela en basílica. A cidade estaba chea de mariñeiros e soldados. Os desfiles militares eran moi vistosos. Pois había tricornios, cascos e penachos. En corpos, as forzas da guarnición cubrían a carreira. E na procesión figuraban todos os santos das igrexas. Claro está que era a procesión que os nenos preferíamos. Daquela non había automóbiles, senón coches de cabalos. Non había condución de auga. Había mulleres que arrecadaban en seixas a auga das fontes. En fermosas sellas de aros dourados. Todo o mundo coñecía as divisas oficiais da Mariña. Todo o mundo sabía algunhas palabras en inglés. Eu nacera no máis vello da cidade. Nunha casa que daba á praza vella. Onde se celebraba unha feira cada mes. A praza poboábase entón de labregos. Que mercaban zocas peneira. Loras, sellas, faxes, patelas. As rúas estaban enlousadas en grandes lousas. Aínda ficaban soportais nalgúns lugares. Había cine 2 días á semana. As donas usaban corsé. Aos señores rizaban os bigotes.